Ola, moi boas. O meu nome é Nuria Espasandín e son activista do grupo de Amnistía Internacional, do grupo local de A Coruña, e tive a sorte de que me deixasen estar falando aquí a min agora. Hoxe imos falar con Almudena, que forma parte da organización de SOS Racismo, e vai nos estar contando un pouquiño como se viviu realmente esta pandemia dende a súa organización. A idea deste vídeo é falar un pouquiño máis ou ver un pouquiño como viviron as persoas que estiveron loitando con isto en primeira fila. SOS Racismo é unha organización que difunde tamén os dereitos humanos, como facemos dende Amnistía, pero eles fano desde a perspectiva antirracista. Loitan contra calquer tipo de discriminación por razón de cor de pel, orixe, cultura ou religión, pois para lograr unha sociedade máis xusta e libre de prexuizos e de estereotipos. Tamén difunden valores pois, para que a sociedade normalice completamente a pluriculturalidade e que valore positivamente esta riqueza tamén. E tamén favorecen a integración sociolaboral do colectivo inmigrante residente en Galicia. Moitísimas grazas por estar aquí connosco, Almudena, e por prestarte a falar con nós e contarnos un pouquiño de como foi esta situación e de como viviche desde a organización. Gracias a ti por convidarnos. A primeira pregunta é un pouco como afectou esta situación, non? De como estabades antes de repente verse nesta pandemia global, como afectou a situación? En SOS Racismo Galicia traballamos, aínda que traballamos con todo o colectivo migrante, traballamos moitísimo con persoas en situación administrativa irregular, o que se traduce sobre todo por persoas que traballan na venta ambulante ou en economía sumerxida. Entón, co decreto do estado de alarma xurdiron moitísimas dúbidas por parte deste colectivo e moitísimo medo en xeral porque non sabían o que iba a pasar co seu día a día, cos seus ingresos e como podían afrontar pois o pago do aluguer, das facturas, da alimentación. Entón, nese momento, pois a nosa maneira de traballar tivo que cambiar completamente e focalizar case todos os nosos esforzos nesas primeiras semanas por axudar a este colectivo e, tamén despois a nivel non só usuarios, a nivel da organización do noso traballo, o feito de teletraballar foi moi complicado porque son persoas xa teñen a situación administrativa regular ou irregular que en moitas ocasións non teñen acceso a internet, non dominan recursos como para facer xestións telemáticas ou por teléfono, ás veces porque non os dominan ou porque non teñen o coñecemento do idioma, non son capaces de solicitar unha cita con unha traballadora social por teléfono. Entón todo isto foi complicado. Cales foron realmente as ferramentas que tiveches a hora de axudar a estas persoas e de prestar isto nesas semanas non nas que realmente, primeiro a incertidume, pero despois realmente o feito de dicir non podedes salir da casa, non se pode prestar esa axuda, non? Ou como si se pode facer? As ferramentas moi poucas tivemos, a verdade. Todo o noso apoio e as nosas atencións foron a través de teléfono e de WhatsApp. Entón, pois, contamos con traductores que moitos deles están contratados na entidade ou outras persoas son voluntarias, todo a base de traducións por WhatsApp ou por teléfono e despois para explicar ben a cada persoa pois no seu idioma ou nunha lingua que comprenda que o problema do COVID e o problema de non sair da casa, pois traballamos con outras entidades en rede como Médicos do Mundo, que elaborou varios vídeos de curtiños onde explicaban ben todo o que conlevaba o virus e o traduciu en, creo que 4 ou 5 idiomas. Comentabas tamén non que un dos problemas cos que se atopaba moita xente era con non poder chegar a pagar o aluguer, pero supoño que tamén que dentro das persoas ás que axudades tamén haberá xente que este sen teito directamente que este vivindo na rúa. Como afectou isto a esas persoas ou cales foron as ferramentas que se lles prestaron a estas persoas nesta situación? Sí que é verdade que nós, dentro das persoas en situación administrativa irregular coas que traballamos moito co colectivo senegalés, son persoas bastante solidarias entre elas.
non é común atoparse unha persoa de orixe de Senegal sen teito, porque sempre algún compañeiro lle presta pois un oco na súa habitación. As persoas que tiñamos neste momento sen fogar foron trasladadas ao albergue que se habilitou no pabellón de Riazor, pero é que por parte do Concello tampouco se deron moitas alternativas a isto, o sea, eu tuve un caos dunha persoa que estaba en situación de rúa e a alternativa era, bueno, pois ou vas ao albergue de Riazor ou quedas na rúa. Non había moitísimas outras medidas. O que fixemos nos como entidade, bueno, tamén que aproveito aquí para agradecer a Viraventos, foi traballar en conxunto con Viraventos e con Teranga mediante un grupo de WhatsApp e documentos elaborados onde íbamos poñendo cada día pois as novas coas que nos íbamos atopando de neste sitio están dando alimentos ou a través dese traballo en rede sí que fomos conseguindo pois pequeñas cousas. Co tema do Concello, pois intentamos facer un documento máis elaborado posible para procurar que se dean outras alternativas. Como sempre, a resposta foi moi coherente, pero na práctica os resultados foron moi escasos no tema das persoas sen teito. Claro, entón, entendo que ao final foi realmente esa retroalimentación que tiveches entre as organizacións, esa boa comunicación que fixo que isto fose un pouquiño máis fácil ou que puidesedes facer moitas máis cousas. Sí. Xusto tiña unha pregunta en torno a iso, xa que mencionas o do Concello, relacionado cas institucións galegas en xeral, pois tanto o Concello como Xunta, era realmente preguntar por cales foron as ferramentas efectivas ou a axuda que eles prestaron, non? Se realmente puidechedes traballar con eles ou non. Entre as ferramentas que sí que vos deron, cales credes que sí que estiveron ben ou que foi o que faltou? Que creeríades que terían que ter feito para facer efectiva esa axuda? A ver, nas primeiras semanas a principal demanda ou a principal problemática coa que nos atopamos tanto nós como as compañeiras de Viraventos foi o tema da alimentación. As persoas atopábanse en situacións espeluznantes. Nese momento fixemos o documento do Concello propoñendo que se elaborasen medidas para solucionar o tema da alimentación, porque nas primeiras semanas os recursos da cidade, os recursos relacionados coa alimentación saturouse a cociña económica, padres rubinos, os repartos do banco de alimentos, as persoas atopábanse con que tiñan necesidades alimenticias e non tiñan onde acudir e nós non tiñamos onde derivar porque non se nos aceptaban máis derivacións. Entón, bueno, en conxunto con Viraventos, elaboramos outro correo que enviamos directamente ao Concello para que dende o Concello se dese unha resposta a un tema tan básico como é poder alimentar unha familia con nenos pequenos ou unha persoa por si mesma. Neste momento sí que é verdade que o Concello ten un convenio con Emalsa, que cos cartos cos que se pagaban ata o momento de vedas de aluguer, eses cartos se destinaron a tarxetas, a cheques de alimentos, que dependendo se era pois para unha persona ou para unha unidade familiar de 2 ou 3 ou máis persoas, eran 100 euros para unha persoa ou máis cuantía dependendo da unidade familiar. Esa tarxeta ben porque as persoas foron a mercar ao supermercado dunha maneira moito máis autónomo e mercasen o que considerasen sen necesidade de que tivesen imposto un menú. Pero tamén, en un prazo de 3 semanas, o recurso colapsouse e o crédito se esgotou. Despois, bueno, tiveron outro convenio con Padres Rubinos e con Cruz Vermella, co que tamén se traballou con esa liña de cheques, pero con Padres Rubinos, que era unha resposta bastante áxil, nun prazo curto de tempo, saturouse de novo, e coa Cruz Vermella sigue todavía vixente, pero, bueno, eu te podo dicir que tarxetas tramitadas coas traballadoras sociais dos servizos de atención inmediata fai máis de 15 días e todavía non temos resposta desas tarxetas. Sí que é verdade que as traballadoras sociais en todas
os seus seguimentos ou as súas citas propoñen a derivación á cociña económica, pero aí tamén entra o tema cultural e moitas persoas que son de unha relixión musulmana pois rexeitan a idea de recoller alimentos que xa están cociñados. E claro, entón aquí unha vez máis vemos o problema de non entender a pluriculturalidade, incluso nas axudas que se están dando, nas ferramentas que se están entregando. Non volvemos a ter ese freno de non entendelo. E Sí. a outras preguntas é realmente cal foi o apoio que puideches prestar. Xa nos comentabas un pouco que mentras que durou o confinamento en sí foi basicamente a través do teléfono, realmente esa axuda que era a que se podía prestar nese momento. Unha vez as fases van avanzando nesta desescalada, cal foi un pouquiño a actividade ou o que puideches facer dende SOS Racismo? Dende SOS Racismo, bueno, continuamos intentando recoller as máximas vulneracións posibles para detectar o que estaba pasando e para poder solucionar todos esos problemas. Estivemos facendo seguimentos das persoas e despois sempre en todas as nosas atencións temos un pouco unha liña como de formación en dereitos, pois informar a todas as persoas a que teñen dereito, a que non teñen dereito, a que poden optar, a que non poden optar. Estivemos pois facendo fincapé a medida que se iban tomando medidas por parte do goberno, pois do uso da mascarilla, un pouco esas foron as liñas. Unha das preguntas que tamén vin que tiñas para facer era pois como se temos un plan de desescalada dende SOS Racismo, que sí que o tivemos e o seguimos tendo porque, bueno, tamén en colaboración con Viraventos pedimos, pois, cando foi todo o tema da alimentación, que Gadisa nos donara alimentos. E, bueno, nos donou alimentos moi básicos, pero que durante as primeiras fases do estado de alarma repartimos. Cando agora se comenzaron coas primeiras fases de desescalada, pois comenzamos xa con unha actividade un pouco máis normal na entidade e sí que a partir destas primeiras fases nos atopamos con que moitas persoas xa queren vir a unha atención presencial e non queren seguir coa liña das atencións telefónicas. E o que máis se demanda agora pois é apoio para a solicitude de prestacións de renovacións de axudas de aluguer, da renda social municipal, de moitísimas preguntas diarias sobre a renda mínima, moitísimas. Todos os días chegan persoas preguntando como teñen que facer, se teñen dereito, que requisitos son. Hai unha desinformación moi grande sobre eso. Claro, realmente algo que vos estades cumplindo nese sentido. No normal que a haxa, porque eu creo que neste momento temos moita información de todas partes e, de feito, moitos bulos ao mesmo tempo. De feito, neste sentido, era outra pregunta que che quería facer, porque continuamente estamos bombardeados con información que non é correcta. En moitos casos, esta información leva a seguir con prexuizos racistas. Entón, neste sentido, gustaríanos saber se dende SOS Racismo valorades facer algunha campaña informativa ou algo polo estilo desmentindo según que bulos que andan pola rede e demais fomentando prexuizos racistas. Entón, para dicirlle á sociedade galega, ei, isto non funciona así, e intentar seguir desmontando un pouquiño isto. Sí, dende a Oficina de Información e Denuncias hai unha parte pois máis de concienciación social ou de stop bulos e sí que se está plantexando un pouco pois facer algo de cara aos bulos nas redes e o racismo nas redes, porque ademais, bueno, a nosa maneira de traballar de cara aos últimos meses do ano tamén ten que cambiar e as formacións que antes eran máis presencial ou talleres ou ponencias nas que eran presenciais e se podía intervir, pois eso seguramente non va poder ser este ano. Entón, a idea sí que levar a cabo máis actividades nas redes e actividades de sensibilización nas redes. Genial. No Instagram, durante a cuarentena, tivemos algunhas mini preguntas sobre, bueno, pois, ti que pensas de cantas persoas estranxeiras hai empadronadas en Galicia? E así, pois, micropreguntas para tantear un pouco
se realmente a xente se implicaba, non? A través das redes, pois eso, cos cuestionarios de Instagram ou con estas cuestións. Sí que detectamos que a xente respondeu bastante as redes de Instagram. Sí, que realmente é unha maneira moi interesante de seguir conectando e coller esas ferramentas e facelas realmente eso, interactivas ao final e aprender ao tempo que consumimos redes sociais tamén. E antes tamén falabas Sí. sobre os dereitos. Queríamos preguntar tamén se dende SOS Racismo credes que realmente durante esta pandemia pois se viron vulnerados polo simple feito de estar na pandemia de maneira pois máis masiva dereitos humanos como o dereito á vida, dereito á saúde ou outro tipo de dereitos. Se credes que polo feito de pararse a pandemia da situación na que vivimos realmente isto foi máis vulnerado. Está claro que o dereito á saúde é un dos dereitos máis vulnerados porque senón non teríamos todas as mortes que tivemos en España. O sistema sanitario é super débil en canto a que nosotros nos compete, que son as persoas migrantes, moitas destas persoas nos seguimentos detectamos que nin sequera tiñan reconocida a asistencia sanitaria. Moitas das que se atopan en situación administrativa irregular tiñan a solicitude dende xuño ou antes do 2019 e todavía non tiñan unha resposta de se estaba aprobada ou non. Bueno, isto nos parece gravísimo porque aínda que che digan que co papel da solicitude podes acudir ao médico e que despois a realidade é que nos centros de saúde nin sequera se saben como funcionan estas cousas ou lles din que non os poden atender. O tema da saúde é aberrante. Claro, que realmente estás comentando unha cousa de fai máis dun ano a unha solicitude que se fixo e ao final eu creo que acabas de tocar nun tema que ao final vulnera moitísimos dereitos e que moitas veces según que personal non sabe nesta situación. Se está preparado mellor para unha cousa máis xenérica do que pasa todos os días, pero casos concretos non sabe que facer con ese papel. Entón, ao final é como se vulneran máis dereitos, especialmente Sí, de según que colectivos. sí, ou o feito de que acudan a urxencias e despois se lles emita unha carta facturándolles esa consulta, tamén é unha vulneración por parte dos Sergas, porque calquera persoa que se atope en situación de emerxencia ten que ser atendida. Que sí, atenden, pero despois lles emiten unha factura. Yeah. É moi complicado. Sí. Vale, pois a verdade é que xa fun saltando dunha pregunta a outra e xa non sei se me quedou algunha polo medio ou non, porque me parece tan interesante todo o que me estás contando que é complicado, non? Ser capaz de seguir e ao mesmo tempo vou facer unhas preguntas. Bueno, creo que quero facerche así dúas un pouquiño máis para rematar e despois se ti queres engadir un pouco máis, pois obviamente síntete libre de compartir con nós todo o que queiras, non? Porque ao final pois nós non sabemos exactamente que preguntar e ao mellor ti sí que tes algunhas cousas que consideras máis interesantes contar. Pero unha das que nos gustaría facer é se notaches a raíz desta pandemia que houvese unha maior solidariedade por parte da poboación. Se crees que a xente quixo axudar máis ao verse nesta situación ou se pola contra cada un se cerrou un pouquiño máis no seu. Isto, ao final, eu creo que é como todo, non? Que depende. Sí que creo que houbo moitas persoas que fixeron unha labor extraordinaria, por exemplo, no caso da Coruña, que se crearon os GAM, os Grupo de Apoio Mutuo, que creo que eso foi unha iniciativa super boa, sobre todo a hora de pensar en facer, pois eso, máis sentimento de comunidade, non? Dentro do mesmo barrio. Pero despois creo que, como sempre, pois houbo persoas que mentres elas tiveran as súas necesidades básicas cubertas, as do veciño pouco lles importaba. Creo que en xeral que as persoas pois foron bastante solidarias nese sentido. Dentro das nosas persoas usuarias creo que tamén foron bastante solidarias, pois que nas entrevistas moitas veces detectábamos que ao mellor pois eso, se unha persoa non estaba pasando por unha boa situación económica ou non tiña alimentos, na casa da veciña iba a ter un plato de comida
comida para poder comer ese día. Creo que eso, dentro dos colectivos sí que se apoyaron bastante. Genial. Cales son as leccións que ti crees ou que ti, como persoa que forma parte de SOS Racismo, podemos aprender desta pandemia de cara ao futuro? E tamén como podemos axudar en xeral ou máis en concreto a facer que isto mellore? Eu creo que, en xeral, a sociedade como a temos plantexada ten que ter un cambio moi grande porque esta pandemia non vai a ser non é a primeira e tampouco vai a ser a última. Está claro que, bueno, ao final todo se rixe por leis e as leis están basadas na política. No que nos compete a SOS, eu creo que ten que haber cambios moi grandes en canto a lei de estranxeiría. Non é doado o xeito de que unha persoa atope documentos de que pode ir a regular a súa situación administrativa e se non hai un cambio na base é moi difícil que acontezan cambios despois. Eu creo que, bueno, eso, o dereito á saúde, os cambios para conseguir un permiso de traballo teñen que ser unha básica, porque senón, e despois os cambios a nivel social, pois que as empresas contraten a persoas estranxeiras que están aí, que parece que ás veces son invisibles de cara a certas empresas ou empregadores, que as persoas negras tamén poden traballar, que existen, porque tamén ás veces parece que están un pouco esquecidas de algúns espazos ou de algúns empregos nos que non se ven. Ten que ser un cambio polas dúas bandas, pois primeiro por unha banda un pouco máis unha lei un pouco máis laxa que non te obliga a estar 3 anos en unha situación irregular e despois conseguir un contrato de traballo de 40 horas e durante un ano, que é imposible para todas as persoas, e despois un cambio de cara a que o resto da sociedade pois integre un pouco máis estas persoas en todos os aspectos, sin unha participación. A participación non é só por parte das persoas migrantes, ten que ser por as dúas bandas. Se nós non facilitamos a participación, eles non van a participar. Completamente. Que creo que é un traballo que temos que ir facendo todos xuntos e poñendo un pouquiño cada un da nosa parte. Pois estas eran un pouquiño todas as preguntas que tiñamos para ti. Se queres dicir algo máis pola túa parte así completamente libre, estás convidada. Que moitas gracias por acordarvos de nós, por convidarnos a isto, moitas gracias por todo. Pois moitísimas grazas a ti e, bueno, a toda a organización por prestarvos a contarnos un pouquiño máis sobre isto, porque a verdade é que nos resultou moi interesante e creo que é moi importante escoitalo, a verdade. Así que moitísimas grazas.